Hola María. Hola, Marina. Hoxe temos un libro que é unha biografía, unha biografía de, de un, perso, un persoeiro coñecido en, en Galicia, sobre todo pola súa faceta coñecido musical. Coñecido efectivamente no mundo da música, Suso Baamonde. E, e este libro de Miguel Bot titulase así, Suso Baamonde, voz de Trebón, o músico rebelde que popularizou a poesía galega. E o de que popularizou a poesía galega é porque é gran parte da súa obra consistiu en musicar a poetas como Celso Emilio Ferreiro, Manuel María, Bernardino Graña, Cunqueiro, e o cal fixo, o de que popularizou, porque fixo que esa poesía, que normalmente suele ser un tipo de lectura como máis reducida, no? o, o, grupo da xente a que accede a ela, pois, pues, como música chegou a se moita máis xente, chegou non? Chegou a todo o mundo. Entón, el, bueno, foi un... É o a... bon que ten musicar os poetas. Sí, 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 efectivamente, te, teñen... Chegan a, un pues público moito máis amplo, A sí. música, pero a música non é a música real de instrumentos. Pois, pues, neste caso, bueno, eh, Sus Bamonde eh, moi novo, faleceu con 49 anos, pero, bueno, dolle tempo incluso a estar exiliado, porque el uh -huh. ocupado a censura, marchou tres anos exiliado a Venezuela, logo volveu... Final da ditadura de... Sí, un pouco antes da transición. Sí volveu eh, logo de tres anos cando pactou un mes e medio de cárcel a cambio de, de poder volver e eh, a verdade é que o libro ven con moitísima información ven con, con tamén, de prensa tamén con moita fotografía a verdade é que eh, ademais, supoño que estará ben lelo porque tamén A, a través da súa vida, coñecemos un tempo da nosa historia máis recente. Sí, sí, no, aparte que el foi, pois pues eso, da, do que se chama a Nova Canción a Galega, pois pues, eso, foi dos que, e bueno, que protesta, sacaron adiante, E Canción Protesta, e Canción Protesta tamén. E bueno, facía falta pues, unha biografía deste tipo de alguén que era moi coñecido por moita xente, pero que non había acceso así realmente a, a unha biografía dele, non? pois entonamos recomendar sobre todo para eso para acercarnos á figura de Xosé Ramónde eh Voz de Trebón e aparte parte diso a un un tempo, un tempo de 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 cancións de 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 pedir liberdade, non a través da a través sí, sí, da no, música no, no, e como dis e como ti, sí, a través sí. da poesía de todos estes poetas galegos que moitos non coñecerían non é a través das cancións, pois non o perdan, súso vamonde e xa habíamos dito que é de autoría de Miguel Bo